Nos, evidentemente, estamos a realizar asambleas por todos os centros, estamos a explicar que é o que supoñen estes recortes, que é unha involución, sin lugar a dúbidas, en contra do ensino público, vai a supor un maior fracaso escolar, vai a significar tamén a menor calidad de ensino, vai a levar ao paro a máis de 2.000 profesores e profesoras, e realmente supoñen medidas, supoñen recortes que van a agravar o acceso ao que é un ensino universitario, pero tamén un ensino obrigatorio, aquelas clases sociais máis desfavorecidas, no cal van impedir na práctica poder eso acceder á universidade e mesmamente intentar pois ter os resultados lóxicos e normales nun ensino obrigatorio na medida en que se vai a segregar o alumnado e na medida en que a educación compensatoria vai a desaparecer. Ben, pois este continuar cos peches, que é unha medida acordada pola Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público, uns peches en todas as cidades e localidades máis importantes do país, empezou o día 14, e a Vigo, pois, tócalle hoxe, non? Polos 21. A idea é pecharse sempre en algún centro, máis ou menos céntrico da cidade, neste caso, pois, no San Tomé, en Lixouse, e o peche comeza ás 4 da tarde e continuará, pois, hasta as 9 da mañán do día seguinte. É dicir, bueno, procuramos non interferir, polo tanto, no que son as actividades lectivas do propio instituto. Remataron precisamente ás 4 da tarde e hasta as 9 da mañán, nois non chegará o alumnado para comenzar as clases do día seguinte, e iso vai ser o tempo que vamos a estar pechados no instituto.